Presento-vos a José César, veciño asturiano, e que nos vai a falar de historiografía do Paleolítico en Galicia. Cando queiras, moitas gracias. Muy bien, moitas gracias. En primer lugar, agradecer al Centro Arqueolóxico de Barbanza a invitación para estar hoxe aquí. Agradecer a Víctor a paciencia que tivo conmigo e especialmente grato estar aquí hoxe porque si Xulio Carballo hablaba de que ninguén lle pidera datos actuais, eu son realmente un fósil que ven do Paleolítico directamente, que xa non teño nada que ver con ese mundo, e, por tanto, é unha ocasión estupenda para encontrarme de novo con bellos amigos, non? Ben, vou a presentar, si soy capaz de saber como funciona isto, ya, unha breve referencia á historiografía do Paleolítico en Galicia. O inicio da investigación en este período en Galicia iníciase na mesma época na que se inicia na Península Ibérica en xeral, casi que a par que con o nacemento da disciplina, e inicia un individuo, José Villamil y Castro, que era na época o máis parecido a un arqueólogo que podía haber entón, era un anticuario con estudios na Escuela Diplomática de Madrid, etc., na cual el tamén foi docente. El era arquiveiro, etc. Súa vida profesional era moi variada, tivo unha longa carreira administrativa pola que tivo recoñecementos estatais, incluindo condecoracións altas, condecoracións do Estado, pero en el ámbito do Paleolítico inicia o traballo e, cando remata, cando dice que non penso seguir nunca máis, ten unha serie de queixas por la incomprensión que xenera o seu intento de traballar neste período en Galicia. Ben, entre as moitas cousas que don José Villamil deixou escritas, eu destacaría hoxe aquí a frase que está na pantalla neste momento e que, de alguna maneira, é algo que vai a continuar presente no devenir a partir deste momento da investigación en este período en Galicia durante algúns anos máis. Ben, un dos problemas, a diferencia do que se está a topar nese momento en Francia, el ten unha estrecha relación con investigadores franceses, coñece xacementos clásicos en Francia, aproveita as súas viaxes a París por outras razóns para contactar con esas personas, chega a ter unha colección de material paleolítico francés, etc. Ben, os siles, o problema dos siles. Aquí non hai siles, polo tanto xa habría un primeiro problema para poder falar de que en Galicia se atopaban este tipo de industrias. Con todo, el deixa ben claro que, no fondo, hai todo un problema de investigación. Hai unha segunda párrafo que completa ou complementaría este do que estamos a falar, que cando fala de que non hai moitas covas, polo tanto os xacementos estarán ao aire libre, en consecuencia haberá que pensar que a investigación tense que realizar nese ámbito e que ademais as chuvias poden ter formado depósitos de sedimentos encima, etc. Ten unha idea francamente moi interesante para o que era a época. Ben, decir simplemente que en 1870 el fai a primeira publicación de Paleolítico, o sea, a obra fundamental neste tema é no 1873, emprega o término Paleolítico, que é un término que se publica 5 anos antes, e utiliza incluso términos procedentes da arqueoloxía francesa, da prehistoria francesa nese momento, que se publicarán incluso un pouco despois. Iso explícase pola relación que este home tiña coa investigación exterior. Ben, con todo, a súa labor fundamentalmente en el área de Lugo, zona de Fura dos Cas, o Raicintolo, son dous dos xacementos nos que traballou este individuo, acabaron creándolle a él personalmente problemas na Galicia da época, que non estaba por a labor de aceptar facilmente las consecuencias que se derivaban do traballo dun período tan antigo na etapa da humanidade. O contexto é
é o da denominada segunda cuestión universitaria en Galicia, se aparta da cátedra unha serie de catedráticos por defender as teorías evolucionistas, etc. En fin, o home era sempre como tiña sido, creado dunha maneira, non era fácil admitir a prehistoria. Bien, na etapa cronolóxica que sigue, ata 1924, unha etapa longa, e que ven a coincidir máis ou menos coa consolidación da investigación nas áreas xeográficas que non son inmediatas, que a investigación surxe na época máis ou menos na que o fai aquí e que se consolida a diferencia do que ocurre no caso de Galicia. Aquí vamos a entrar durante unha larga etapa na que o paleolítico carece de interese. Os investigadores nesta intervalo temporal non publican nada, absolutamente nada, en relación co tema do paleolítico. É un tipo de traballo que queda absolutamente obviado da investigación. En parte polo ambiente intelectual da época, é dicir, nestos anos Unamuno fai referencias a Galicia dicendo que é unha zona onde é aínda moi difícil falar de cuestións como a evolución ou como o antigo poboamento da zona, e unido a esta cuestión estrictamente explicable a nivel interno, ben, é certo que a arqueoloxía, as persoas que se dedican á investigación en arqueoloxía neses anos, teñen outras preocupacións, outros os seus obxectivos, o mundo do que hoxe denominamos cultura castrexa, etc. Non hai ninguna preocupación ni interese por esta cuestión. Neste intervalo hai que destacar e subliñar a presencia de Hugo Obermayer. Hugo Obermayer é nestas datas o primeiro catedrático de prehistoria, valga la denominación, que hai en España. A morte da Pardo Bazán, crease unha cátedra especial, e quen vai a ser o seguinte catedrático aí é precisamente Hugo Obermayer, catedrático de Historia Primitiva del Hombre ou algo así. Ben, pois ben, la Universidade de Santiago, que por estas datas acaba de crear a Facultade de Filosofía e Letras, etc., bueno, pois hai un claustro no cal deciden invitar a Obermayer ou a Schulten para dar conferencias sobre arte prehistórico. Ese é o primer acordo. E na seguinte reunión este acordo cámbiase, xa non é o Obermayer o Schulten, é Obermayer, e o tema é precisamente prehistoria española e especialmente gallega. Tema especialmente interesante, que se invite a Hugo Obermayer a hablar en Galicia precisamente de algo que aquí no era precisamente el objetivo esencial de los investigadores. Bueno, de Obermayer, por lo menos dos cuestiones. Primeira, aproveita a súa estancia en Galicia para facer un recorrido por toda a área de Galicia, del territorio galego, coñecer as publicacións, coñecer a investigadores, coñecer xacementos. Fai un artigo publicado en dous momentos. Para o primeiro se refire especificamente a paleolítico, e ven a decir que as investigacións, por exemplo, de Villamil poden ou deben ser tenidas en conta, que cicais algunha dos xacementos que ten pode ser madaleniense. En fin, hai un certo espaldarazo, recoñecemento a labor do pioneiro, pero non hai moito máis aportacións, ni van a tener ningún eco neste aspecto, a pesar de que as conferencias de Obermayer se publicaban o día seguinte, todos os días, era un ciclo longo, todos os días publicaban na prensa, pero non solamente na prensa de Santiago, a prensa de Coruña, nas prensas locais, de lugares onde había periódicos locais, recollían o contido da intervención do día anterior de Obermayer. Ben, entre o 25 e o 30 eu denomino a escola portuguesa. Aquí vai a Compañía de Jesús, instala un colexio en Camposancos, e entre os integrantes do claustro dese colexio aparecen Eugenio Jalay, que ya foi nomeado aquí esta tarde, Afonso da Cruz, Alfonso Luisier, etc. É dicir, esta xente son jesuítas, pero que proceden de Lisboa. E en Lisboa había un importante núcleo de trabajo no paleolítico,
Estes veñen formados nese ámbito e o van a aplicar a zona de sur de Pontevedra, a Guardia, Camposancos, etc. E a primeira publicación, no ano 25, de Joaquín Fontes, é a Estación Paralítica de Camposancos. Esta data aparece en moitas publicacións, foi tida como punto de inicio oficial do Paralítico en Galicia, por exemplo, en varias publicacións. Ben, non estamos a falar de Paleolítico neste caso, é outra cousa. O interese está, primeiro, vai a producirse despois dese tempo con unha solución de continuidade na investigación do Paleolítico, prodúcese un cambio no paradigma, e se permite a expresión. Xa non se va a mirar a Francia, xa non se vai a mirar ni siquiera ao Cantábrico, é dicir, aquí agora as miradas van a estar postas no tocante o traballo en Paleolítico ao ámbito portugués e, sobre todo, ao ámbito vinculado ao mundo lisboeta primeiro e despois, co paso tamén por aquí de algún importante prehistoriador de Porto. Isto vai a conlevar cambios, un cambio profundo respecto a lo que se entende por investigación e cales son as características a seguir. Ben, non fai falla decir que este artigo dá inicio a unha longuísima bibliografía acerca do que se denomina campo sanquiense, verdade? E que nesta sala hai xente que sabe moito máis que eu nesta cuestión, se é ou non é un asturiense, etcétera, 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 e as múltiples vinculacións que deu lugar este tipo de traballos. Ben, no 31, en 1950, esas décadas, guerra civil salvada, naturalmente, son é a época na que se va a vivir unha preocupación nos prehistoriadores de Galicia por facerse, primeiro, por desenvolver unha investigación realmente interdisciplinar. En segundo lugar, por preocuparse por construir as primeiras secuencias para o Paleolítico no noroeste. Elexín esta frase de Florentino López Cuevillas, que dice que a continuada descoberta da estación sempre de superficie, a estratigrafía sin fauna acompañante, o estudo tipolóxico do material recollido non podían por si só resolver as cuestións fundamentais que o mesmo desenvolvemento de investigación ia plantexando. Ben, Cuevillas é unha das persoas máis lúcidas, na miña opinión, naturalmente, no que se refere ao ámbito ou a estudio do Paleolítico nese momento, e iso que il non traballaba neste ámbito. E ten toda unha serie de reflexións respecto ás consecuencias que se están a seguir do planteamiento que se está a construir no Paleolítico galego, e que non é outro que seguir o método denominado, bueno, das terrazas e das tipoloxías. Hai unha serie unha serie de presupostos que parten da arqueoloxía portuguesa, vinculado a persoas da talla de Breil ou de propio Ciuceschi, crean un método de a forma, a pátina, a presencia de determinados elementos líticos, etc., con independencia de que estiveran ou non necesariamente en un contexto estratigráfico, pois o dá lugar a unha construcción secuencial lineal, puramente teórica, e que vai a ser empregada en Galicia de forma directa. Si en el caso de Portugal, a lo menos nos xacementos máis importantes, en fin, alguna referencia estratigráfica había, no caso do sur de Galicia, moi especialmente de Pontevedra, que é onde se está desenvolvendo agora a investigación, non se vai a desenvolver. A consecuencia vai a ser a conformación da idea da existencia de unha secuencia do Paleolítico diferente a do resto da península, directamente. Hai toda unha serie de industrias teóricamente construídas a partir das variacións dos instrumentos líticos procedentes del mundo camposanquiense, etc., que van a construir toda unha serie, no cumio da cal acabaría unha especie de proto-asturiense ou algo así, que sería o equivalente al Paleolítico superior en el noroeste. E isto, aunque hoxe parezca raro, é unha cuestión que na época se admitía plenamente.
e de alguna maneira aparece recollida nesta referencia do ano 1942 de Breuil y Ciuceschi, onde se habla de que la evolución es diferente a la de las regiones clásicas. E tenemos ya, yo creo que todos os elementos para entender o que foi a historia de investigación do Paleolítico durante boa parte do século XX. Se non hai siles, non pode haber industrias que requiren que exista unha determinada materia prima. Non temos secuencia estratigráfica, polo tanto, a única secuencia cronolóxica que podemos da que podemos dispoñer é a que procede dunha teórica evolución tipolóxica lineal dos obxectos líticos. E, como non temos cuberta a secuencia completa, só temos prácticamente industrias de paleolítico inferior e paleolítico medio, en o mellor dos casos, e despois damos un salto a algo que equivale a lo que ocuparía o paleolítico superior, pois a conclusión é que a evolución é diferente. Ben, propia investigación local, neste caso o profesor Acuña Castroviejo, que anda por alguna destas salas, pois en fin, non tenta recoller de alguna maneira tamén este tipo de problemática e de preocupacións. Entramos xa. Ben, entre 1950 e 1962 é unha etapa que podemos denominar un tempo de reflexión e espera. Ben, nesta época considero que a arqueoloxía do noroeste asiste a súa posta de largo. O terceiro Congreso Nacional de Arqueoloxía celebrase en Ourense no ano 53 e é o momento das grandes síntesis, non solamente no tocante ao paleolítico. E penso que neste momento convén llamar a atención primeiro a labor que desenvolven Xosé Feira Valverde, Alfredo García Lén, dende o Museo de Pontevedra, recollendo a totalidade de referencias a todo o que poda ser paleolítico que se coñecen principalmente en Pontevedra, pero non só. A Luis Monteagudo, que é autor dun artigo de síntesis moi interesante e cheo de reflexións, e con reflexións tamén moi importantes respecto á labor de Villamil. Hai que decir, respecto a Villamil, este hombre, ben, o que hoxe coñecemos do que foi a súa labor, os materiais hoxe depositados no Museo Provincial de Lugo, non permiten sostir que chegou a documentar neñún xacemento paleolítico en Galicia. Os materiais que son paleolíticos proceden dos regalos que lle facían os seus amigos franceses, que está documentado na correspondencia que se tene. Pero isto é o que chega ao Museo de Lugo no ano 30 e tantos, ao pouco de ser creado ese museo. Doazón, penso que era unha filla quen hacía a doazón ao museo dese material do seu pai. Parece que Monteagudo coñecía algo máis de que ese material e que Obermayer tamén tiña visto elementos en la colección de Villamil que podían dar pie a outras cuestiones. Ben, o certo é que Monteagudo aquí fai unha referencia a unha fauna da cal tampouco nunca máis tivemos noticia, pero por lo menos aí ha quedado e queda recollida a referencia. Ben, en este mismo ano, Florentino López Cuevillas de nuevo vai a poñer os puntos sobre así es, facendo unha reflexión, na miña opinión, moi interesante no tocante ao que significa a construción que se está a facer nese momento do Paleolítico galego. É dicir, non temos Paleolítico superior, admitido que estivese documentado en inferior ao medio, damos o paso directamente a algo parecido a unha industria que ya daría paso al neolítico, e Florentino dice bien, perfecto, eso quere decir entón que o home no moderno, o home neandertal, segue a habitar en Galicia en épocas no que no resto da península temos xa o Paleolítico superior. Me parece que é a reflexión máis fonda que se ten feito nesa época respecto ao que significaba o que se estaba construindo. Ben, a partir do 63 as cousas comenzan a cambiar, ou deberían comenzar a cambiar. Hai un feito absolutamente novo, radicalmente novo, no ámbito do noroeste, que as intervencións que nas gandras de Budiño realiza Emiliano Aguirre. Emiliano Aguirre ten un proxecto, Emiliano Aguirre, para que non, todo o mundo sabe quen é Emiliano Aguirre, ten un proxecto, plantexa un proxecto de traballar no noroeste a partir de unhas referencias de Nun, que recolle unha serie de restos de fauna en Galicia, e, por tanto, plantexa
un proxecto de investigación no cal recoller eses restos en contexto na fauna pleistocena e, polo tanto, traballar, pero o caso é que nas gándaras de Budiño non vai aparecer ninguna fauna, pero é a primeira investigación, a primeira excavación moderna que se realiza, que eu saiba, no noroeste. Por primeira vez hai unha investigación de Paleolítico, un equipo interdisciplinar. A secuencia estratigráfica do xacemento téntase de encuadrar na secuencia regional, etc. Hai todo un esforzo por colocar a Budiño á altura do resto das investigacións en xacementos similares da Península Ibérica. A mala sorte, unha vez máis, acompaña. É o problema das datacións de Budiño, acaban tamén levando a un callexón sen saída a falar de unha ocupación, teóricamente, de un político inferior en unha cronoloxía de solutrense ou de madaleniense. Por lo tanto, certamente, mala sorte de novo, problemas con Budiño, e comeza o xacemento excicais máis mediático durante moitos anos do político galego, presente en todos os manuais de prehistoria, pero que sempre con a IVA da cronoloxía. Non ten ningún sentido aplicar carbono 14, obviamente, un xacemento de semexante características, xa na antiguidade. Ben, un xacemento polo que pasaron máis xente, Julio Villar-Encinas, o Lorenzo Cerqueiro Landín, a cito aquí porque é a última intervención que ten lugar. Precede a declaración de ben de interese cultural, se falamos de gestión, un xacemento que amenazado pola construción de unha autovía, na cal se fai unha intervención importante durante moitos meses. Penso que foi unha resposta exemplar ao problema do xacemento, que remata coa declaración do que queda de ben de interese cultural, que hoxe hai un erial absolutamente abandonado, que dá pena pasar a autovía, se é que o polígono xa non entrou encima da parte protegida, supoño que non, pero que é todo vegetación. Non coñezo ninguna publicación desa intervención, ni, por suposto, no lugar existe referencia neñunha a que ali existe un xacemento no caso teñen invertidos moito diñeiro. Ben, a partir de aí comeza unha investigación máis ou menos axustada aos parámetros habituais no ámbito académico do Paleolítico peninsular, e comezan a definirse xa Paleolítico inferior, Paleolítico medio, etc. Comezan a publicarse estudios de coleccións, hai que llamar aquí a atención Vázquez Varela, Rodríguez Gracia, Canopán, Rodríguez Cao, Villar Quinteiro, Méndez Quintas, etc. Xente diferente que comenzan a traballar ese mundo que hasta ese momento moi pouco trillado. Respecto ao político superior, hai que facer referencia a Ramil Soneira. Ramil Soneira non é un arqueólogo, é un médico, pero durante moitos anos mantivo a chama da existencia dun paleolítico superior en Galicia, fixo prospeccións e excavacións en a área de Vilalba, Xermade, en fin, esa zona de Lugo, toda unha serie de abrigos nos cales foron postos ao descuberto xacementos con industrias líticas, hoxe en día madalenienses, creo que hai ao menos unha publicada como aciliense. Comeza unha etapa que, polo menos, empeza a dar mostras, probas da existencia dun político superior en el noroeste que non ten maiores problemas con respecto a outras zonas, salvada naturalmente a problemática de non fauna, etc., e outras cuestións que é máis complexo falar. Ben, de novo, Vázquez Varela, tamén un dos pioneiros nestas labores, Villar Quintero, López Felpeto, Fernández Rodríguez, Soto Barreiro, en fin, toda unha serie larga ya de investigadores. E na década dos 80 e principios dos 90, e 90 penso que sí, realízanse unha serie de traballos con o obxectivo de colocar, definir a secuencia estratigráfica deste tipo de yacimientos, coñecer novos yacementos e ubicalos nunha secuencia cronográfica regional, cosa que se consigue, e penso que a esta altura xa ninguén duda de que en Galicia este tipo de industrias poden estar presentes.
É o momento máis recente, na actualidade, o traballo máis importante, e eu teño dito en máis de un sitio, e, por lo tanto, vou a decirlo aquí, ainda que este presente o profesor Fábregas, o proxecto máis mellor de Paleolítico, de investigación en Paleolítico en Galicia, é o que neste momento está a dirixir precisamente o profesor Fábregas Valcarce. Arturo de Lombera é uno de los colaboradores en ese proxecto. O Paleolítico en Galicia precisa un traballo interdisciplinar cun equipo con unha preparación en ámbitos diversos e distintos, require unha labor de traballo durante anos. Outra cosa é a tontería dos permisos de excavación, tantos días neste ano, excavación, un proxecto de investigación, un proxecto de excavación de investigación ten que ser plantexado a varios anos, ten que estar asegurada unha serie de medios mínimos, e neste caso, bueno, pues estamos en presencia dun equipo en el que participan distintas universidades que lidera la Universidad de Santiago a través del profesor Fábregas, y que está a dar resultados, como todos coñecemos por la prensa, porque é público notorio, tanto na conca sedimentaria de Monforte, unha das zonas onde evidentemente hai que ir a buscar depósitos antigos. Se queremos coñecer Paleolítico antigo, habrá que ir a onde haxa posibilidade de que os depósitos o soporten. Esa é unha das zonas, e están aparecendo xacementos, incluindo incluso lugares de aprovisionamento de materia prima, talleres, lo cual pode ya empezar a falarse de cuestións moi serias para coñecer aspectos do poboamento desa época en el noroeste. E no tocante ao Paleolítico superior, na zona da calcaria de Lugo, en algunas das covas, que tamén empeza a haber resultados, entre ellas creo que es Palvadara, se non recuerdo mal, o Valvanara, ou como se llame esa cova, na cala apareceu un colar este verán. Estamos, por tanto, eu penso, xa definitivamente na recta, superada ya a saída do que é o traballo dun tipo de período que non tivo ata de agora maior preocupación por parte ni dos investigadores ni das administracións para facer a inversión necesaria de traballar nun período que require diñeiro durante moito tempo, formar equipos, desarrollar analíticas moi complexas e moi diversas, e solamente ao cabo de un certo tempo, con moita sorte, comenzan a aparecer resultados. E por miña parte, moitas gracias pola súa paciencia. Gracias.